O Bloque Nacionalista Galego vimos de facer unha acción simbólica consistente nun precintado dun ámbito da Praza de Independencia para denunciar o total abandono que está a padecer un espazo que foi emblema das políticas que permitiron democratizar o espazo público e avanzar cara a unha cidade máis habitável. O desleixo, a falla de xestión do goberno de Abel Caballero que ten permitido que se degrade esta praza que presenta importantes desperfectos nas súas zonas exardinadas, nos seus firmes, con alcorques de árbores que xa invaden e, dende logo, que presenta tamén importantes riscos mesmo para a seguranza das persoas nun espazo que é utilizado de cote todos os días por persoas maiores, por crianzas, como un grande espazo de convivencia. Este desleixo municipal por parte do desgoberno de Abel Caballero non ten ningún tipo de xustificación, tendo en conta que o Concello de Vigo deixa cada ano de gastar por volta de 100 millóns de euros de orzamento municipal. É claro que o único que lle preocupa a Abel Caballero son as inauguracións de novos espazos, mas o que merecen as veciñas e os veciños da Praza de Independencia, o que merecen as viguesas e os vigueses é un concello que atenda todos os días do ano o conxunto dos espazos de todos os barrios e parroquias. A Praza de Independencia converteuse xa nunha icona, nun símbolo do abandono que o goberno de Abel Caballero practica contra os nosos barrios e parroquias.